Desde a Marcha Mundial das Mulleres son rotundas. A de Jácome é unha política de pan e circo. Fan un chamamento á veciñanza de Ourense a mobilizarse para restituir as políticas de igualdade na cidade e para a defensa do Centro de Información Municipal ás Mulleres. Do Centro de Información Municipal á Muller, porque estas instalacións deben requerir unos mínimos para que se poidan prestar os servicios, como, por exemplo, discreción, que sexa un lugar facilitador, que poida garantir a confidencialidade das persoas usuarias, cando sabemos que moitas delas son ou foron víctimas de violencia machista. Dende a Marcha Mundial das Mulleres exiximos o investimento necesario para solventar os altos niveis de radón das instalacións, pero tamén exiximos que non se muden as instalacións do CIM para ningunha outra dependencia. Baixo o lema "O CIM non se move", preparan un calendario de mobilizacións coas que plantar cara ao desmantelamento da área de servicios sociais e igualdade do Concello.